Bueno, a ver, nós como asociación levábamos moito tempo querendo facer isto, que é unha mesa redonda en torno ao papel beneficioso que ten a gandería extensiva para a biodiversidade. Nós o que pretendemos con esta mesa redonda xa non é tanto moderar nada, sino que os coñezais a eles, que é a xente que está cuidando o territorio cada día de su vida con seu manexo. E están facéndolo, que é o máis increíble de todo, de maneira voluntaria. Vale? Moitos deles, que agora vos van contar como traballan, e como faen o que faen e por que o faen así, están facendo as cousas desa maneira por convencimiento propio. Que pasa? Eu creo que nós, como a pequena asociación conservacionista, temos unha forza moi importante que é o seu apoio. Para nós é fundamental que a xente do territorio entenda o que estamos intentando facer, que estamos intentando axudarlos e traballando con eles. Non? E, de alguna maneira, creo que como sociedade temos a necesidade de poñer en valor o que le están facendo. Creo que todos arrastramos un legado histórico que sempre botou por terra a xente da aldea, a xente que fixo comida, a xente que tuvo vacas, a xente que foron pastores, non? E chegou o momento que demos a torna con todo o que sabemos, con toda a ciencia, con todo o respaldo científico, poñamos en valor a xente que decididamente intenta custodiar e cuidar o territorio. Entón, eu quero pediros que llos deis directamente un aplauso antes de sentiros falar. Vou empezar por José Manuel porque agradezcolle especialmente el enredo final, porque non está no programa, como ben veis. Vou disculpar a Lucía González, da cooperativa Carqueixa, porque tuvo un incidente coa abella da mel. Picoulle a abella na punta da nariz. Que eso pasoume a mí o mércores, pero a mí non me importa non estar guapo. Entón, bueno, vamos a decir que como la vais ver mañá, pues vamos a disculpar a Lucía. E como José Manuel andaba por aquí el hombre, como dicindo, vou ver o que ten esa xente que contar, pois deixouse enredar. E vamos a enredar. Entón, gustaríame que empezaras ti e que nos contaras quen eres, donde estás, que faes e por que faes o que faes. Bueno, pensei que me iba a tocar ao final, como... Orden é aleatorio. A ver, pois sí, é algo así de improvisación, porque bueno, non era algo que estaba planeado. Eu conto, eu son de Baralla, son gandeiro, bueno, era gandeiro de leite, agora estou en transición a carne. Eu era un gandeiro fai non moitos anos, convencido de que, pois, bueno, convencido de que había que ser o máis intensivo e o máis productivista posible, que ademais, bueno, o que nos contan de que é a única maneira de alimentar a humanidade, que é producir o máximo posible. Pero houve un momento na miña vida que por temas, bueno, no 2015, a partir de 2015 e 2016, houve unha crisis bastante importante no sector do leite, con precios moi baixos, e levoume a plantearme pois, todo o que eu levaba feito desde anos atrás, non? Sobre todo porque vin amenazada a viabilidade económica o sea, non vos vou dicir que foi por un tema de pois vou agora, a partir de agora, ser máis respetuoso co medio. Foi única e exclusivamente por un tema económico, o sea, vía como peligraba a miña forma de vivir. A partir de aí empecé a investigar se había outra forma de facer as cousas. E bueno, pouco a pouco fun entrando en contacto co que se chama ganadería regenerativa. A ganadería regenerativa, para explicar de unha maneira moi resumida, é unha maneira sustentable de producir. Pero sustentable nas tres versións. Sustentable co medio onde realizas a túa actividade, sustentable desde o punto de vista social, porque normalmente a ganadería, a agricultura, pues sempre se vai falar aos ganaderos e agricultores que hai que traballar moito, que hai que traballar de sol a sol, bueno,
que é un traballo moi duro e tal, bueno, pues, cas técnicas de ganadería regenerativa ou de agricultura regenerativa normalmente o que se fai é bueno, non é necesario traballar tan intensamente, non? E pois tamén é sustentable desde o punto de vista económico, que ao final moitas veces cando se fala de ganadería ecolóxica, regenerativa ou agricultura, olvidámonos de mencionar sobre todo o aspecto económico. E é un tema moi importante porque ao final, se non hai unha rentabilidade económica, realmente eso non é sustentable a largo plazo na... E tamén é imposible convencer digamos, a outros actores do sector de que é un camiño a seguir. E, bueno, a partir de aí, vou contar de maneira moi resumida, empecé a facer moitos cambios. Pois, ao final, fun deixando a produción de leite, non porque non fora viable desde o punto de vista económico, tal, senón porque, bueno, requería máis dedicación e, aparte, algo que se comentaba antes a ti, ás veces, unha vez que tes garantizada unha certa viabilidade económica, pois podes elixir pois dedicarte a algo que che gusta máis ou menos, e, bueno, para producir leite a veces pois en realidad hai que, bueno, ou cumplir con certos temas que non me gustaban, non? E por eso fun evolucionando a produción de carne e, bueno, estou aí nese proceso de cambio, digamos. Unha das cousas nas que estou traballando agora é en tomar datos, sobre todo, por eso que vos digo, desde o punto de vista económico, o sea, saber realmente canto se pode ganar con este tipo de actividade, pero tamén é moi importante cantas horas se dedican ao día a túa actividade, non? Porque é unha maneira tamén de despois poder expoñer a túa realidade a outra xente. Onte, por exemplo, falaba con unha rapaza que eu fai moitos anos que a conocín, ela é veterinaria, nunha empresa que eu traballaba cando estaba en produción intensiva, porque eu antes facía transferencia de embriós, vendía sementales e embriós a nivel incluso internacional. Pois ela empezou a traballar na empresa que eu traballaba e a conozco desde fai moitos anos. Creo que tuve unha boa relación con ela e soupen, digamos, levala a forma de pensar na que estou eu. Pasoume con máis xente, non só con ela. E outro día, por exemplo, onte dicíame que todo isto para ela é un cambio moi grande, porque ela, desde a súa época na universidade e o seu traballo diario co sector, pois ve que o que se inculca é completamente contrario a este tipo a esta maneira de fazer as cousas, non? Incluso a nivel personal, familiar e tal, pois claro, a forma de ver o sector é moi distinta. E claro, para ela é un cambio completamente radical que llevou a completamente as ideas e a cabeza tomar esta nova forma de... Eu explicáballe que, claro, que ás veces é moi difícil, por exemplo, ahora estamos nunha época boa de precios no sector ganadero, e ás veces é moi difícil convencer a un ganadero de que ten que facer as cousas dunha forma distinta cando neste momento económicamente pois é viable. A ganadería regenerativa, o que tamén, para facelo dunha maneira moi resumida, normalmente a ganadería e a agricultura está sempre en pelea continua co medio, o sea, que se tes malas ervas, que se tes plagas, que se tes tal. O manexo regenerativo o que trata é de replicar o que ocorre no medio e tú, digamos, en vez de traballar en contra, traballas a favor do medio onde realizas a túa actividade e iso é super rentable
porque ten un coste moi baixo, porque ao final estás os procesos naturales que a fotosíntesis, por exemplo, pois é algo que ven gratuito, o sea, que non hai que pagar de momento. Non hai que pagar por eso, e tú sírveste deses procesos naturales para levar a cabo a produción. Unha das bases fundamentales da ganadería regenerativa é simular o comportamento das manadas de herbívoros na naturaleza, nunha naturaleza non humanizada, por suposto, replicar eses comportamentos da manada de herbívoros, pois tú, por máis ou menos, tratar de facer o mismo que pasa na naturaleza. Así, de maneira moi resumida, pois é o que facilidade de palabra, capacidade de improvisación e o vivo exemplo de que hai que deixar falar máis os gandeiros, porque tenen gana de falar, vale? Bueno, Elena Villaverde, se nos contas tamén de maneira resumida. É moito máis resumida porque a min son dunha asociación, meteume das gafón, meteume Rocío aquí, é a primeira vez que falo en público, entonces non estou preparada eu como esta xente. Eu teño unha ganadería en ecológico, en extensivo, e nada, levo máis de 30 anos con ela. Empecé cando meus pais jubilaronse moi temprano, xa tiñan 12 vacas, e entonces empecé eu con ela. Cando empecé eu con ela, máis de 30 anos, metín directamente en extensivo, e agora cambiei-me hai poucos anos, hai 3, 4 anos, para ecológico. E entonces, cambiarme para ecológico, solamente a forma que tuve de cambiarme para ecológico foi o pienso e o abono, porque o máis xa o levábamos. Teño unhas 150 cabezas de ganado, e entonces, pois, eu non sei moito máis, eu sei máis ben de manejo e de como se leva, pero, bueno, a ganadería en extensivo é moi boa e en ecológico é moi boa para o territorio, para a biodiversidade, para manter os campos. Temos un problema cas malas ervas, que así as malas ervas sí que é un problema con elas, que temos algunha mala erva por aí que é difícil de controlar. Os políticos. E un por ali al fondo. Os malos, xa. Entonces, non sei. Moi ben. Bueno, eu a Concha querola moito, entón vou, como xa sei que non hai maneira de frenala. Eu, muller, los asturianos usamos unha palabra que é el remango. Tú sabes lo que é el remango? Pois a sangre, non? A sangre que corre polas venas desta muller ten outra potencia, é a plus plus. Bueno, pois ala, contanos quen eres, a que che dedicas, o que queres. Como lle dicía aquí a compañeira, eu tiña preparada unha grabación, a primeira vístela e a segunda pois foi infrutuosa, porque en vez de ser unha grabación acabou sendo unha foto. Pero nesa, o humor é o máis importante. Eu veño das terras de Celestino Fernando de la Vega. Sin humor non hai mosaico. Non hai mosaico, Sí, señora. Entón, nesa iba a dicir un verso, porque aquí falouse moito de ciencia, de arte, de natureza, pero non se falou de poesía, entón, claro, a ver, eu teño que facer honrar o meu nome. Pero nesa frustrada grabación decía que eu creo no incrible. Ciencia na aldea. É incrible. É que é incrible de todo punto. Bueno, vou improvisar porque necesitaría eso, como dixo el, 2 horas, entón non. Además levo falando xa 2 ou 3 horas e hai que resumir. Teño que dicir que como falei ca miña compañeira de viaxe vindo para acó, teño testemunhas. Elena... Cartea. Sí, Elena a secas para min. Elena dixo que tuvera un avó, que tiña un avó de Pantón, que un avó fora lucense, a pesar de ser de Vigo e de... Bueno, esa parte.
pantón. E eu, para decir que o compañeiro dixo verdade, é que eu tamén tuve un pantón que era un semental que naceu na casa de que o compañeiro. O sea que eu tuve un pantón. E quedei ben contenta do pantón. Perda tú vendel. Levaba 3 anos desde a anterior casa, e botou 3 anos comigo, e está noutra casa feliz e contento. O sea que eso é unha regalía. Bueno, pois eu remataría logo con algo de poesía, pero agora para falar do que teño que falar, represento a xente de ecolóxico que eran os avós. Os avós non necesitaban certificación. A certificación necesitámola nós agora. É unha cousa esnovo. Porque eles non usaban transxénicos, ni... non necesitaban nada. Eu non necesito tampouco inventarme ningunha palabra. Nin regenerativo, nin hostias benditas. Non necesito ningunha palabra. Eu levo ben con todas, incluída con esa que non saiu aquí, que é a autodeterminación. Eu quero ser unha muller tamén autodeterminada, estou todos os días traballando por eso. E quero que o territorio e a mocidade e as mulleres pois fagan o mesmo. A mí non me molesta a liberdade dos demais. Entón, por onde iba? Gandería. Pois eso, que temos unha gandeiría ecolóxica. Desde o 2014, entramos no 2012, certificamos no 2014, quixemos facelo antes, pero non nos foi posible, porque tendo unha gandeiría de leite, pois como a túa, non? No, Vai de carne. Bueno, a miña é mixta. A mí gustan os mosaicos. Pois tendo leite, claro, tes que sacar o leite porque é unha produción máis perecedereira que a carne. Podes vender un xato de 7 meses como a de un ano ou unha vaca, non? Pero o leite é perecedereiro, non había maneira de empresa que quixera recoller leite, entón retrasámoslo desde o 2007 a 2012. E agora, pois, como aquí se falou tamén a compañera, non é por competir, pero cando teño que facer unha presentación digo 100 hectáreas, 100 vacas e algúns queixos. Esta é a 4ª edición que vimos, non, aquí, traer algún queixo para que se... E é unha cousa certamente moi boa o dos queixos, porque sempre tes algo que regalar na casa, non? Non tes que acudir a bombóns, nin nada, sempre tes algo que dar, non? Que é moi propio da xeración dos antergos, non? Non hai máis, sempre tes algo que dar. Quen di queixos, hoxe, por exemplo, unha clienta que ven por leite cru, pois levou manteiga, porque había manteiga. Outro día levará, pois, yogur ou que nos sobre por ali, non? Que me permiten as vacas? Bueno, habitar a terra dos meus. Eu sempre bromeo que levaremos ali, pois, con ollos azuis. Eu son dunha casa, herdo xa, porque como pechan as casas, pois de Campos, de Casanova, de Balanqueiro. Balanqueiro, de onde foi a miña bisaboa, e donde temos a granxa, últimamente souben que significaba unha embarcación. O sea que, ao mellor ata son algo vikinga, non? Igual son algo vikinga. Entón, que pasa? Que no rural, os pequenos, ti tranquilo, é que nacemos sempre cun pan debaixo do brazo. A nada que te esforces, tes para facer unha ensalada, can as castañas, como dixo do Movicla, can os figos, en fin, con pouco que te esforces tes. Pero, a ver, a día de hoxe, pois necesitas tamén unhas cousas que antes os nosos non necesitaban. Pero non é todo. A economía non é todo. O que fala de economía é que non ten outra cousa no... Disculpas, pero é que eu son... O sea, se pos unha roda aí, cartos, estás mal da cabeza, non? Porque os animais que andan así ao redor é que están mal. E por iso a mí me gustou do mosaico.
non? Abertamente. É que esa pregunta do outro día da presentación, digo, pero por que non me farían a mí esa pregunta que la sabía? Te la Non falaré. sabía! Responde a Bueno, primeira. Entón, pois, eu creo que vos dixen abondo, eso permítenos conservar as casas, os nomes das casas, os nomes das fincas, os carballos ou as árbores que había que inicialmente plantaban tamén perimetralmente para despois poñer as patacas, o millo ou facer as leiras que tiñan que facer, non? Para ter o pan ou os tubérculos, que ao final non levamos tanto tempo, non? Realmente, antes o das castañas, e logo se pegaban os veciños por as castañas, e hoxe non hai que nos apañe, non? Bueno, igual que outra froita. Entón, a gandeiría que me permite? Permíteme ter excedentes para comercializar, para alimentar, permíteme conservar a paisaxe, con eso alimentámonos, nós, os da casa, e os que gusten de consumir un produto certificado ou de proximidade ou tal. Permítenos estar da Escola Granxa, porque eso quere dicir que temos algo que amosar, temos unhas aldeas, grazas a que... esa é unha cousa moi importante, porque hai moita xente que agora está perdendo o norte. Por que? Porque teñen 100.000 euros, e unhas reunións de mulleres sempre o digo, teñen 100.000 euros e se ten que tomar a decisión. O chico ou a chica, o chico vai comprar o tractor e ao mellor queda a casa sin tellado, non? Entón, é moi importante que tomemos decisións sobre que as favas sempre son contadas. Non só somos nós limitados, que as favas son contadas, entón hai que saber onde se gastan os cartos. Se alguén quere falar en serio, que se fale deso. Podemos falar con humor, pero eso. Eu creo que xa dixen abondo da Granxa, que nos permite estar custodiando o territorio. Somos compañeiros os dous nunha asociación, porque estamos en todos os chiringuitos. Chiringuitos non ten nada de malo, O problema son os chiringuitos malos. Eses hai que acabalos, pero non hai ningún problema. Custodio do territorio, pero facemos xestión, porque eu non fago nada por cartos. Non lle diría a ninguén que se metese en ecolóxico por cartos. Pero eu baixo por unha peseta. A ver, non teño para nada reparo en baixarme, mirade que agora non as hai, non? Pero ainda que 100 céntimos. Eu non teño ningún reparo por esos picos castañas ou que faga falta, non? Ás veces hai que levantar moitas pedras dos valados. Creo que, bueno, unha das miñas aficións favoritas, xa rematei, unha das miñas aficións favoritas é donde non convén que as xestas arrincoas, o sea, en vez de baixar por unha peseta, baixome a arrancar unha xesta. Se ali non ten que estar, pois non ten que estar e punto, non? Pero para rematar, porque xa dixen abondo e espero preguntas que é o máis importante, pois hai que falar algo de poesía. Porque eu deixeme moito tempo das vacas, o ir diante ou atrás, deixeme moito tempo o de pastora, o sea, moi al uso, na tradición lírica é, vamos, unha cousa normaliña. Entón, para animar a esta xente que máis leva 4 ou 5 anos, digo, bueno, non sei, que esta edición... Carta. Pois, porque esta maqueta fixérase cando o camiño primitivo ainda non estaba decidido. Había propostas. Entón fixéramos unha maqueta cun fotógrafo que facía foto coloreada de Madrid e dixome que o acompañara con versos. Pois non sei o trazado que é eso, pero quedou a maqueta. E na maqueta, pois, escribínlle, pediume que lle escribira algo a Fonsagrada. Sai aquí alguén da Fonsagrada, pois, deu unhas fotos e eu tiña que dicir algo. E o de Fonsagrada, vamos baixar o Hortiluxo, o da Fonsagrada, porque había outro de Vilabade. A ver se non me perdín, sí, que puxen o Fonsagrada. Volver aos camiños de barro e néboa, onde se cadra unha lingua de auga, lava os pesares e pecados, deixando a clareo no verde aquelo que non dá, e con esperanza agarda dar, volver ás fontes, volver á terra. En Vilabade, entender sabiamente a natureza e non pedir máis, ou saber de milagre a natureza e aturar como aturo poemas no camiño. E por último, unha que xa para a miña terra, donde houve unha feira moi grande, Guimarei.
Quero estar sempre ali onde nacen as cousas, nas fontes, na nacencia. Calquera outro lugar é un engano para vivir. Fora, nese sitio, chega ben un día. Pero o común dos días ha ser aquí, onde se crea, reproduce e morre todo. Grazas. A ti e a mí deixáronos un papel agora, cojones. A mí moderar a todos estos que tela. Bueno, eu cando conocín a Elba era 3 anos ou 4 anos, nós estábamos facendo como asociación, nós temos un acordo de custodia do territorio con a súa granxa, Teixeiro e Pistón, e de Elba, moi importante recordar, que son de Becerra, e tíamos que gravar os súas vídeos donde eles tenían que falar de lo deles, non? A mí pareceme moi importante que a xente fale de lo deles. E eu iba a gravar a Yoli ou a amiga, e de repente apareceu Elba, e eu dixe, e eu quería levála para casa, non? Porque se é formoso sentir a xente falar con paixón e con orgullo do que fan, imaginar a nena, non? É como, bueno, entón, ela representa moitas cousas hoxe aquí. Ou a xeneración distinta a miña. Comunica por redes, que eu eso non teño ni idea de facelo, e fala outro lenguaxe, non? Entón, para nós é un placer moi grande que hoxe este aquí Elba, porque fala da gandería con orgullo. Vamos a pedir un aplauso para ela. Pois nada, eu son Elba, da Granxa Teixeiro e Pistón, como dixo Alberto, son esa que hai no nombre entre Teixeiro e Pistón, que son meus pais. Entre os tres, pois, temos unha ganadería extensiva de cabra e cabalo galego. Bueno, ao principio empezamos con 4 cabras, porque tiñamos ali unha finca ao lado da casa e a excusa era de meu pai que el non quería usar a desbrozadora. Entón empezamos con 4 cabras e o tema foisenos das maus. Ahora temos 100 cabezas de cabras, contando os seus respectivos cabritos, que nos acaban de nacer ahora todos fai un mes. E nada, 7 ou 8 cabalos. Eso, temos, o sea, a nosa forma de traballar é... Temos as cabras, que o usamos como, o sea, de elemento principal. O cabalo foi máis por capricho meu. Dixemos, bueno, xa que os compramos, ahora, pues, darles un uso. Entonces, pues, facemos un pastoreo no que primeiro pasan as cabras e comen, pues, o que a elas se lles dá ben, que é moita silva, moito monte, e, aínda que o verde do prado tamén lle gusta, é máis exquisita. Si é un verde así algo pasado xa non lle gusta, entonces cando salen as cabras, metemos o cabalo galego detrás, que sí que, bueno, o cabalo de monte de toda a vida, que xa limpia todo detrás. E nada, basicamente o que nos dedicamos ao principio, como empezamos, foi como limpiamos a nosa finca, todos os veciños vían que a nosa finca estaba limpia, entonces eso querían todos os veciños, ter as fincas limpias sin traballar. Entonces, pois, a nos era unha forma de intercambiar, nos tiñamos alimento para as cabras e eles tiñan as súas fincas limpias. Nada, eu crecín vendo eso, vendo un monte, unha xesteira na que nos metíamos as cabras e ao final empezaba a salir erva de por medio e aparecía prao e todo eso. Que uns anos despois me veu a explicar meu pai que é o que aquí se intenta facer, que é ganar biodiversidade, porque cuanto máis, o sea, cuantos máis elementos, cuanto máis distinto sea un solo ecosistema, pues máis biodiversidade vamos ter. Entonces, pues eso é un pouco o que nos dedicamos, así, resumidamente. Bueno, outra pregunta, claro, porque lo que tú non sabes nunca te dixe, non te lo dixe nunca. Eu estuve lá ano pasado dando unha charla en Austria falando de biodiversidade e falei de ti porque este home un día mandoume un WhatsApp teño guardado de recordo, enseñoume unha foto dun macho de Alictus scabiossae, unha abella silvestre, e me dixo, isto se mete nas varillas, nos aisladores das varillas, isto é lo que tú buscas, isto é importante. E eu, sí, hombre, eso é moi importante porque é unha abella silvestre e tal, entón é bon que este ali, é peligrosa. Digo, non, e díxome, eso vou enseñarlo eu a mi pequena cando veña da escola. E eu dixe, hostia,
para mí foi emocionante, non? Porque de alguna maneira temos que traballar xuntos, non? Conxuntamente, non? Entón, a mí gustaríame que tú falaras e xa lo falamos alguna vez, non? Nos cambios que tú viche na natureza en función do teu manexo. A ver, o método normal de produción, onte mismo, por exemplo, temos un grupo, bueno, de xente que facemos este tipo de manexos. A produción normal en agricultura e a ganadería é un monocultivo, o sea, non? O, por exemplo, en produción de leite, o normal é sembrar maíz, no outono quítase ese maíz, sembrase raigras, que se quita na primavera para volver a sembrar maíz, non? Eso, pois, é ao final todo un montón de produtos químicos e demais, e tes un monocultivo. Nesa foto de aí do avión, eso que hai debaixo é un monocultivo, o sea, aí non hai biodiversidade. Onte, por exemplo, contaba un gandeiro que é da zona, bueno, da Costa da Morte, que os veciños lle dicían que tiña que renovar as parcelas porque había moitas malezas, había moitos tipos de erva. A ver, ao final, o que buscas é unha maior variabilidade de especies na produción da túa pradeira. E ao final, ese respeto polo entorno fai que aumente o número de insectos, é habitual encontrarte con todo tipo de animales, uns máis deseados, outros menos, o sea, tamén temos ratatoupa, todo tipo de culebras, no teu día a día no traballo, pois é habitual quedarte mirando pa un corzo, pa un zorro, algo que nun campo de millo pois non vas ter. Tamén temos, porque agora creo que fai un par de anos, que teñen unha plaga bueno, este tipo de monocultivos tamén é máis propenso a ter plagas, e hai unha plaga nova que se chama a oruga soldado ou algo así, e agora temos un problema, que cando no outono quitan o millo, esas terras quedan completamente despobladas, pois veñenos pa as nosas parcelas. Ainda que non sea o ambiente ideal pa ese tipo de plaga, como teñen que comer, pois tamén temos ese tipo de tal. O sea, unha vez que pouquiño a pouco vas cambiando o manexo, vaise cambiando, vas vendo como a naturaleza coloniza todo, o sea. Elena, contástenos que levas 30 ou 35 anos como gandeira. Pois a mí gustaríame que lle contaras a xente como era o campo hai 35 anos e como o percibes tú agora. Era moi diferente, había fincas moi pequenas, mesmo no noso pueblo éramos 65 veciños, máis ou menos, todos con algo de gandaría, entonces a población foi envejecendo, nos fomos cambiando, mesmo nos fixemos máis ou menos, non había concentración parcelaria, pero nos fomos cambiando as fincas que tiñamos no centro do pueblo, fomoslas cambiando por fincas que había no monte, e fixemos a gandaría toda nun monte, toda xunta, máis ou menos sobre 70-80 hectáreas. Entonces, pois, era moi diferente, había moi poucas vacas, agora somos 2 gandeiros solamente, pero, bueno, entre os 2 gandeiros temos máis vacas que tiñamos entre todo o pueblo antes. Entonces, antes había vacas na casa, que as sacabas, que as volvías a meter dentro, que sacabas un pouco de leite, que o ibas vender. Había 2 persoas no pueblo que se dedicaban a sacar a carretera o leite, e, bueno, eso agora xa está todo en extensivo, todo, por eso cambiou moito. Entonces, pois, a ver, nós agora facemos, ao meternos en ecológico, facemos máis pastoreo, e facemos pastoreo con pastor, todos de cada 2 ou 3 días cambiamos o pastor para que os animales coman esa erva máis eses brotes. Os animales, eu personalmente
non acaba o ciclo de ecológico, non acabamos o ciclo, vendémolos máis ou menos cando ten 6-7 meses, vendemos moitos pa vida, as femias criámolas todas, os machos van pa cebadeiros, nesa edad, e bueno, é moi diferente que era antes, que todo, que era antes a vida do campo. Agora hai menos xente tamén para traballar, que é moi complicado todo. Entón, a gandaría, eu creo que o fundamental dela que ten que ser, que teña un bon saneamiento, que teña controlada por todos os, agora as enfermidades estas que hai todas, que teñas un bon saneamiento dela. E a ti como che pregunto do mosaico, porque xa se che digo falo os do mosaico xa o teño feito. Eu sí que vos recomendaría que foreis a ver a queixería desta muller, aunque non vos guste o queixo, porque ten unos carballos ali pegados a casa que solo por ver esos árboles, e como ela está intentando cuidarlos e preservarlos, xa merece a pena visitar a queixería aunque non vos guste o queixo. Así que ahora fálanos do mosaico. O de Carvalho. Tamén, pero aprovechas e faz todo. Eu cando botaba man desta maqueta, daquelas nos anos 90, pois andaba o Ricardo Polín e demais querendo facer o trazado, non? E agora non o concluín, pero que a min gustame moito deixar as cousas encetadas, porque vos non sodes parvos. Pero podo dicir que, igual que isto era unha maqueta para o camiño, e o camiño pois, levou ao final un trazado, pois aí deron tamén sinalaron un futuro, e sexa ese, sexa outro, pero que se consigan, que se materialicen cousas, non? Que non está mal chegar a sitios, non? Ainda que o camiño sempre sexa. A ver, eu da concentración parcelaria oílo e dame repelús. Non me gusta. Para iso xa temos os nosos montes comuns. Que, a ver, e agora encima hai veciños que liáronse tanto ao redor dos cartos, de repartir os cartos dos pinos e dos eucaliptos, liáronse tanto que xa parece que, para non ter problemas entre nós, logo é mellor darllos á administración. E digo, o sea, unha vez que, é que de verdade, é que non hai máis, isto é rirse de min ou que? Eu conto chistes, pero iso non ten gracia ninguna. Entón, eu teña sorte, eu non é que non fixera permutas. Ademais, a administración, en concreto ali en Friol, empezouse, porque o noso concello é así un pouco pioneiro, a donde vou de toda Galicia, vanme dicir, ti és de Friol, onde empezaron as concentracións, e atribúenlles ao alcalde que está hoxe, pero xa reivindico sempre, porque foi así. Nós compramos unha propiedade de 30 e tantas hectáreas no 2006, certamente tiña eses carballos, estaba algo, tiña unhas fincas xa importantes, non? Pero ainda así, algún veciño me dixo, mira, por que non facemos aquí, e fixémolo, daquelas, no final do bipartito, moi importante eso, saber, hai xente que te apoia e xente que non, e convén distinguilo. Donde ten que estar as cestas, donde hai que arrincalas. E convén distinguilo, como do lobo. Neste sitio, antes non tiveramos problemas co lobo. E o lobo, pois, causounos como a 8 baixas de vacas. Nós non sabíamos o que era ter baixas, non? Isto entra dentro do mosaico, verdad? Sí, claro. A segunda vaca, coa segunda vaca metemos unha burra. Acordeime de ti, cando estaba... metemos a burra Luana, como non repetimos os nomes das vacas, comeu unha Luana, trouxemos a burra Luana. Pero a burra Luana tuvo a lira, e despois dábanos pena levala, e quedaron desbrozando. Agora temos a Antonio e a Manuel Antonio, os Machado e máis Manuel Antonio, vistes que guai, Entón, pero eu digolles, Manolito, Toñito, e eles síguenme.
pero si, porque a mí non me gustan nada esas desbrozadoras, porque vou diario cunhos chaleques recollendo estes que ten unha manía, igual que uns teños cos móviles, que eu tamén uso un móvil, non pasa nada, pero hai que usalo, como os coitelos para encetar o pan pero non para acoitelar ao que non che cae simpático por aí. Entón, hai ferramentas, hai que sabelas usar. Desde logo como desbrozadoras, a min gustame moito máis que estas así de meterlles gasolina e por aí, non? Os burros fan fenómeno. Home, que non lles gustan as follas das silvas, gustenlles, pero de todo non as van rebaixar. Non lles gustan as lavazas, pero que serán moi boas e tal, non lles gustan. Eu non teño problemas con ninguna erva. Hai sitios en que decido, aquí non é o... Non, o mellor non era o momento aquí de decilo, pero, pois... Non sei se respondín a pregunta, quero calarme, porque hai que reservarse algo. Mira, hai unha cosa importante, porque xa escribín o outro día, e é que... Cando se fala de biodiversidade, a ver, se non tiveramos animais, como íbamos conservar os camiños? Os camiños que teñen valados, os valados son museos vivos, non? Entón, como íbamos conservar os camiños, os avós valados, os regos, as charcas, as fontes, as albeleiras? O que non pode ser que conseguimos algunha albeleira no medio da aldea que no futuro poden ser interesantes para agardar a... Cortei. Xa? Non, que ten que toca a seguinte. Non, era... Hai que saber ter fin. Ambición. Ter fin, cansa o aburrimento dinámico. Alberto, querido. Ten unhas maneiras de acabar as elocucións que son impresionantes. Bueno, a mí gustaríame que tú nos falaras de futuro. Quero decir, como te imaginas tú no futuro ao respecto da gandería e como ves tú a túa xeneración, porque eu a los da túa xeneración non os entendo, pero eu entendo, o presumo que tú sí os entendes. Costa máis veces, Vale, entón estás cerca de min. Vale, pero que futuro lle ves a gandería e que futuro che ves a ti misma dentro da gandería? A ver, non sei, eu ahora mesmo estou estudiando veterinario. É unha carreira con moitas salidas moi amplias, pero unha delas é así a que máis conocemos todos, é a de clínica de pequenos ou a de veterinario de grandes. Eu decántome pola segunda. Entonces é algo que espero poder facer na miña casa, no meu pueblo, ca xente que conozco, cas ganaderías que conozco. Entonces, na forma na que nos levamos a nosa ganadería, que, bueno, sempre foi unha cousa que intentamos, meu pai é de intentar que nos den o menos traballo posible, e de estar, o sea, aínda que nos obteñamos produción, intentemos sacarlle rendimiento, vivir o menos atado a eles posible. É dicir, si queremos irnos 4 días de vacacións, que non teñamos que estar pendientes de conseguir a unha persona que nos solucione o traballo, na teoría. Despois, na práctica, sempre hai o cabrito que se escapa por debaixo do alambre ou todo, pero eso. Entonces, como na forma na que nos o intentamos levar e que eu si quero seguir levando así, sería algo compatible co que eu estou estudiando. Entonces, pues, podría, o sea, eu véxome nesto. Ao principio acabo de dicir que non, en plan, ao principio, como eu era, o sea, eu levamos nas cabras desde o 2013, eu non sei, era moi pequena, así, veume así tan de repente que dixen, buf, entón houve unha época que decía xa, non quero máis. Pero no, o sea, ahora vendo con perspectiva, sí que me vexo en un sitio no que, o sea, a min gustame a miña casa, gustame o meu pueblo, e agora gustame a vista está, se estudio veterinaria, gustame os animales, e sobre todo a ganadería e a forma que temos de levala. Creo que ao mellor me gusta sobre todo pola forma na que a levamos. Eu donme cuenta ahora. Teño unha amiga que, por exemplo, ten unha granxa de vacas pintas de leite. Por exemplo, si eu tuvera esa ganadería, creo que non me gustaría seguir con ela, porque ela muxe polas mañás, muxe polas noites, ten que ir aos establos, becerros, todo eso. Entonces,
se quere ir unha semana de vacacións ou se moitas veces o este brao fúmonos un fin de semana á playa, pois ela tiña que buscar de a ver se pode meu irmão facerme isto, encargarse de non sei en que, encargarse de non sei en cuánto, porque senón tal. Entonces sí que creo que me gustaría, o sea, teño esas ganas de seguir pola forma pola que a estamos levando. E respecto á miña generación, é que a miña generación é unha generación a min costame entendelos tamén moitas veces, pero non sei, a ver, a xente, o sea, os que sodes de generacións máis así, máis maiores moitos tenden a botarlle a culpa aos pequenos, en plan, non queredes seguir, pero eu creo que tampouco é tan culpa nosa, porque se non é culpa do que che inculcan, do que a ti che enseñan desde pequeno. É dicir, eu criei-me no mismo pueblo que se criaron outros 20 nenos que viñeron comigo a clase. 4 temos a idea de seguir na casa e outros 16 non. E non creo que sea culpa nosa, creo que uns lles enseñaron unhas cousas, en plan, lárgate de aquí porque isto non ten futuro. Entón, claro, se a ti na túa casa che están dicindo eso constantemente, o amigo do teu pai che dice eso, pois tú vas ter esa idea de que te queres ir porque é o que che enseñan. En cambio, a min non me enseñaron eso, a min fixeronme valorar o que temos, onde nos criamos, onde vivimos e todo eso, e eu non me quero ir. O sea, de feito, bueno, Becerreá e Lugo están a 45 km pola autovía, 35 minutos. O estudio en Lugo, o sea, non hai unha semana que este toda a semana en Lugo, porque son incapaz. A min gústame o meu sitio, gústame estar ali, e en cambio hai outra xente que desde pequenos están, o sea, estánlles dicindo sempre que se vayan, que chegan á universidade e pásanse un mes e medio sin vir a casa. Eu, para mí, sería imposible. O sea, de verdade, estar ali no piso e dices, que fas? Que fas? Non podes facer nada sin salir e sin... Dios mío, digo, pero e isto? Entonces, eso, non sei, creo que non é tanto culpa o sea, da nosa generación, sino do que se lle enseña. A ver, eu creo que aínda, dependendo con quen te xuntes, creo que nos podedes reconducir. En plan, hai esperanzas. Eu sí que non conseguín que ningún amigo dixera vou ir para o pueblo, no, pero sí que entendera ou que valorara máis o que teñamos en Becerreá, no pueblo, na aldea, no rural, e cos animales. Entón, pois, eso. Genial. Charlie, esta mesa foi unha boa idea.